Bueno, xa son moitos anos, Por iso, bueno, eu acordo. Xa. O que eu acordo máis serio. E que acorda usted da época da fábrica? Usted acórdase cando empezaron a facer mantequilla co de León? Ainda acordo, a fábrica da mantequilla era unha cuadra dos bois, había uns bois grandes, rubios, con os cornos grandes, ainda había ali a cuadra. E despois fixeron a cuadra e foi cando fixeron a fábrica da mantequilla. E despois por arriba estaba dividida, estaba a fábrica do queixo. É como non, é cando empezou, é cando, bueno... E que se acorda deso da fábrica? Da fábrica, o leite de onde o traían? O leite, iban a comprar, viña un que chamaban o Barja de Canaval con camión, despois había un carrito e marchaban hacia Soberia, hacia lá, cargado para ali, e despois ainda viña outro coche que tiña, outro camión que tiña a casa, cargado, e nós había unha caldeira onde está agora aquelas cadeiras que fixeste por ali, allí tiñamos, estaba a caldeira de refrigerar o leite. Ali era onde se descargaba logo o leite? Si, ali naquela porta, e por aí depois entraba todo alto, e por outra porta seguía. Bueno, a fábrica acordou como xa facela. E cantos traballadores había na fábrica? Había, por menos, un 9 ou 10. Estaba eu, estaba o meu marido, estaba o Cativo, estaba o César, estaba o Ramón, estaba o Manuel da Casa de Monte, estaba a Pacita, estaba a Maruja, estaba a Gavina, estaba a Nuxa do Cuenca. Pero había moita xente. Moita xente, si. E todos os días viña leite? Todos os días. E cando había o pedido do queixo que había que lavar para finar, para mandar, ao mellor íbamos desde as 8 da mañá ou as 9 hasta a 1 da mañá para lavar e preparar. Para deixalo preparado. E que houbera festa, que houbera feira, que houbera o que sea para a festa do Rosario, tíamos que ir igual á fábrica a traballar ya. E mire unha cousa, porque na fabricación, na transformación do leite era máis importante facer mantequilla ou tamén facían igual a igual mantequilla e queixos? Non, facíamos a mantequilla e o queixo. A mantequilla era o máis importante ou... Non, o máis importante era o queixo. Era o queixo. A mantequilla non se facía porque era a parte de baixo, xa había unha máquina, iban a traballando, facían as en pastitas, e depois que embalabas e marchabas a pandilla. E do queixo que me ten a min contado unha vez o Pepe, que despois da guerra saliron a tandada mala de queixo e ainda tuveran que tirar ao río. Usted acordas algo deso? E como fora aquilo logo? Se me acordo. Estábamos todos na fábrica. E eu non sei, dixeron que o queixo, porque cada queixo iba marcado de que fábrica era. E acordome que estábamos todos abaixo, e chamaron arriba na torre, a torre que é agora, estaban as estanterías do queixo. E estaba a Josefina, eles estaban todos. E chamábanos un por un. E chegaban aquí, e abrían o queixo, e estaba o queixo, o leite circular, e todos sin isso. E cada un que dábanos un golpe por aquelas cadeiras abaixo da torre. Bueno... Pero por que saliu tan mal ese queixo? Pois non sei como foi, nin como carallo foi, porque non se había unhas cubas, e botábase naquela cuba, e depois parefinábase co vapor da caldeira, e facíamos o queixo, ben non sei de onde veu aquele queixo, se foi dali, se onde foi. De onde foi? E é certo que o tiraron logo ao río? Si. Porque a min o Pepe tenme contado que despois iba o queixo nadando polo río abaixo. No, o río non, o río non co levaron, non. Non? Non, o río non co levaron, non. Desfixéronse dil e... Non sei onde fixeron, nada, e había, na torre estaba todo cheo de estanterías, e como éramos moitos, tíamos que ir para comer un queixo, porque agora se dice a mer, bueno, non sei nada, pero antes non se podía comer nada. É porque non se podía comer nada. E eu sempre levaba un pouco pan, e depois botaba unha pouca manteca, pero comía onde nadie me vía. E depois dixemos, hoxe vamos comer un queixo. E xuntábamos todos e comíamos o queixo, non podía quedar nada. E vamos a comer todos o queixo, sin paga, sin nada. E teníamos que comer todos o queixo, non podía quedar nada, porque non me pararon. O Juan Cabrera. E mira, había un motor que ainda debe haber, que era o que mandaba, está na horta, que era o que mandaba a auga para a fábrica, que non había outra auga máis que na fábrica. E eu case sempre era que iba a prendelo e a apagalo, para que quedaba dali outro día. E había peras, había pelanillos, había o caralho, pois non podíamos comer un, siquera, non había comer un que juntar. Por que non podían comer? Porque aquele aspecto, como había moita xente, non querían que nadie, pois non, tamén se nos deixaron daquelas comíamos, fodamos todos. Limpiaban todo. E daquelas había máis fama que agora, ou que pensas? Miren unha cousa.